Esta semana arrancou a campaña do ourizo en Aguiño, unha especie que nos últimos anos revalorizouse, converténdose nun recurso máis á altura da Meixao do Percebe. As boas expectativas con que partía a actividade non defraudaron e o prezo medio das capturas supera os 8 euros. Bueno, non hai queixa, o precio mantúvose bastante ben, o que a xente foi non toda porque nos repartimos un pouquiño nas outras artes que temos, estamos falando de 2.700 kilos de ourizo e tamén de, non sei, agora calcular hai uns 60 ou 70 mariñeiros polo menos que se aproveitaron deste día e ao mesmo tempo tamén o ourizo tuvo un precio de 9 e pico máis caro e despois baixou hasta 7 e pico ou así, pero bueno, estamos falando dunha media de 8 euros que non hai queixa ninguna, todo o contrario. Ademais, agora esperaremos a ver como se mantén estes días porque eu creo que onte é un día máis ou menos de proba, porque aí é onde miran o rendimento que lle pode dar a gónada o que é o baderizo, ou caviar, como se lle chama ahora de erizo, pois a ver como lle dá. Se lle dá o rendimento, pois entonces eu creo que ainda pode subir un poquinho máis o precio. A partir de agora, a confraría dispón dun total de 40 xornadas de traballo establecidas no plan de explotación ata abril. Os días de actividade decidiránse en función das condicións climatolóxicas e do estado da mar. Este ano temos 40 días, temos 7 menos co ano pasado. Son días hábiles, cando non se pode ir debido a unha alerta que temos xa marcada por seguridade, por Capitanía Marítima, pois non se vai, mantense o día para outro día, gardase o día para outro día. Co obxectivo de preservar o recurso, a confraría xa aplicou este ano un incremento do tamaño mínimo, co que se garante tamén unha maior calidade. O tamaño é bastante bo, de feito este ano pois propusemos para poñer un tamaño máis grande, en vez de 55 mm de diámetro, que é o que exige a normativa vigente, pois poñer en 60. Entonces, queres que non sempre é un poquinho máis de calidade. Dende o Pósito aguiñense están tamén a estudar a proposta de rebaixar os topes, actualmente establecidos en 30 kilos.